A Mostra Prado é unha mostra que reflexa a evolución do traballo de Vítor Mejuto. É unha mostra que está constituída a partir da cita de grandes obras mestras aloxadas no Museo do Prado e noutros espazos como o Museo de Belas Artes da Coruña, San Clemente Betaúl, museos italianos e demais. É unha exposición que reflicte a evolución do traballo de Vítor Mejuto dende unha xeometría abstracta a unha xeometría, digamos, inspirada no figurativo. A idea xurde no Prado, precisamente. Non é máis que facer unha traducción das miñas obras favoritas de todos os tempos, da contemplación das obras mestras, dos grandes clásicos, ao meu linguaxe. Para facer unha reinterpretación de algunhas das pezas da exposición hai que facer renuncias e hai que facer eleccións, non? Porque, claro, a tentación de ser literal, de ser fiel ao cuadro original é moi grande, non? Porque hai tal grandeza, hai tanta magnificencia no original que é un peso moi grande, non? Entón, na miña pintura, que é unha pintura que bebe do minimal americano e da xeometría pura, claro, é un pouco contradictorio, non? Porque esta é unha pintura que te empuxa ao barroco e ao abigarramento de elementos. A máxima novidade é, por unha banda, esa recurrencia á figuración da que falábamos como fonte, así como outros aspectos técnicos salientables, a aparición de formas que non estaban presentes na súa pintura até o de agora, como pode ser o círculo completo, ou a aparición dos grandes formatos nas versións do cadro de Tintoretto e do cadro do Greco que están presentes na mostra. É unha etapa máis do meu traballo que non quere decir que abandone a abstracción nin que me decante pola figuración, porque aparte eu considero que o debate figuración e abstracción é un debate caduco que non leva a ninguna parte, non? Todo é pintura. O visitante vai atopar unha serie de obras inspiradas nas grandes obras clásicas que se poden atopar no Museo do Prado, obras de artistas do século de ouro español, obras de artistas do Renacemento italiano, do 400, obras dos artistas flamencos, e tamén obras inspiradas na arte románica,